Há un barco que vai, un abrazo que ven, navega no mar, ponte nas ondas. Ponte nas ondas naceu no ano 1995 nas ribeiras do Miño. Unha ponte entre Salvaterra e Monzón deu pé a que centros educativos galegos e portugueses puxesen nas ondas daquel 23 de marzo do ano 95 unha xornada experimental de radio escolar. O experimento dunha xornada de radio íntegramente realizada por alumnado de centros de ensino primario e secundario foise alongando a ambos lados da fronteira. No ano 1998 realízase a primeira emisión por internet e son 4 os estudios de radio desde onde se realiza a programación. Internet estende e abre novas posibilidades para a experiencia. Agora vamos passar a voz aos colégios de Sobrado em Tominho. Desde 2 núcleos de poboación, agrupados en 14 parroquias. A argila e as suas propriedades. A argila é constituída por numerosos minerais que se libertam de certas rochas. No ano 1998 comezan as conexións con importantes líderes da comunicación radiofónica. Una hermosa experiencia este Ponte nas Ondas, ponte en las ondas y ponte de puente en las ondas entre Galicia y Portugal, unidas por tantas cosas y también básicamente por una lengua prácticamente común. Continental, tal como já tinha anunciado, nesta altura estamos em simultâneo com a Rádio Municipal de Tui, Rádio Ecos de Raia, Monção, Rádio Inês Negra de Melgaço y Rádio Escolar de Salvaterra. Estamos emitiendo conjuntamente la cadena SER y Ponte nas Ondas. Y suerte también en esta jornada de hoy, en esta maratón que estáis realizando, Ponte nas Ondas, 13 horas de radio. Que tengáis mucha suerte y gracias de verdad por pues darle tanta vida, tanta vitalidad y tanto oxígeno al medio como la radio. No ano 2000 comenzan as colaboracións do mundo da cultura. Destacados artistas de Galiza, Portugal e Brasil fan creacións propias para a xornada radiofónica. Meninos galegos, meus amigos, eu queria poder estar perto de vocês assim mais vezes e presente mesmo junto de vocês em momentos assim. A Dimensión Transatlántica entra de cheo na 7ª edición de 2001, coa participación de escolas de África e América ao redor da Rota do Escravo. A partir do ano 2002, o labor de Ponte nas Ondas céntrase no patrimonio inmaterial, na divulgación da cultura común entre Galiza e Portugal. As sucesivas edicións da xornada de comunicación abordan todo o universo do patrimonio inmaterial galego-portugués. Ponte nas Ondas promove a primeira candidatura do patrimonio inmaterial galego-portugués, impulsada polos centros educativos das dúas beiras. Sucédense as actividades de promoción e difusión do patrimonio cultural galego-portugués en diversos ámbitos. A mostra da oralidade galego-portuguesa dá a coñecer as expresións deste patrimonio común.
gaivotas, em Ouriço as gaivotas não sabem o que é voar, não sabem o que é voar. Quem não viu cantar um velho, quem não viu cantar um velho, ai não sabe o que é cantar, ai não sabe o que é cantar. A gaivota leva um canto, a gaivota leva um canto para outra beira do Minho, para outra beira do Minho. O menino com ele joga, o menino com ele joga, dizendo ponte nas ondas, dizendo ponte nas ondas, dizendo ponte nas ondas, dizendo ponte nas ondas. Promóvese a edición de Meniños Cantores, un traballo coral abordado polas escolas galegas e portuguesas. Gosto muito de ouvir cantar a quem aprendeu. Mais perto, convértese nun himno para Ponte nas Ondas. A ponte encheuse de voces para cantar os sons desta nosa fala. Fagamos Ponte nas Ondas, fagamos pontes no ar. Ponte nas Ondas é no contexto das comunidades fronteirizas unha iniciativa que superou o inicial ámbito educativo pedagóxico para constituir un exemplo de proposta cultural de superación de fronteiras, aproveitando a súa situación estratégica. Galiza, Porto. Educación, medios de comunicación, novas tecnoloxías, cultura. Ponte nas Ondas. Galaico português.